Neste centro loxístico situado na parroquia de Romai en Portas almacénanse os alimentos que van recibir a Cruz Vermella e o Banco de Alimentos. Proceden da segunda remesa do Programa de Axuda Alimentaria 2021 do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Esta mañá visitou esas instalacións a subdelegada do Goberno en Pontevedra. Maica Larriba aproveitou para poñer en valor o traballo que veñen desenvolvendo tanto o Banco de Alimentos como a Cruz Vermella. Sempre unha honra, sempre unha satisfacción estar aquí e agradecer as entidades como Cruz Roja e como Banco de Alimentos o seu traballo, porque sin o seu traballo, sin a súa entrega, unha entrega calada, eficaz, evidentemente este proxecto que é achegar ás familias necesitadas alimentos básicos para paliar as súas carencias, pois non podería levarse a cabo. Na provincia de Pontevedra, a Cruz Vermella e o Banco de Alimentos van xestionar 775.000 kilos de produtos de primeira necesidade. A Cruz Vermella encargarase de xestionar a metade, repartíndoos entre 60 entidades. En una media de unos 15 días vaciamos la nave y para que ya empiece la distribución directa a los beneficiarios, llegando a un total de unas 12.400 personas aproximadamente. Solo Cruz Roja, luego el Banco de Alimentos, pues otro tanto, vaya. Entre as dúas entidades poderánse beneficiar un total de 25.000 persoas en todo o territorio de Pontevedra. A responsable de Cruz Vermella na provincia non agocha a súa satisfacción. Indica que é moi necesario xestionar todos estes recursos dun xeito áxil. Estamos contentos e satisfechos de poder ayudar un año máis a todas estas personas. Entonces, bueno, pues bien, ahora adelante, pero rápido, esto ahora ya va rápido. Esta segunda remesa de alimentos representa o 60% do total que vai recibir a provincia de Pontevedra neste ano. Entre os recursos disponibles, alimentos infantís, leite ou diversos tipos de alimentos en conserva.